Ola, eu son Nuria Castro, son traductora e codirectora de Globalingua, unha empresa de servizos lingüísticos con oficina en Vigo e en Coruña. Estudiei a licenciatura de Traducción e Interpretación na Universidade de Vigo, ao rematar fixen un máster en Estudos Europeos en Bélxica e despois o máster de Profesorado en Santiago, porque ao principio non entraba nos meus plans ser emprendedora, pensaba en dedicarme ao ensino. Pero por circunstancias trasladeime a Lisboa a traballar nunha multinacional do sector da traducción e estive traballando ali durante un tempo. Pero chegado un momento, cando unha amiga e eu pensamos que xa sabíamos moito sobre o sector da traducción, decidimos apostar por nós e por Galicia, e volver aquí e emprender e crear o noso propio proxecto. Cando nos enteramos de que había unha asociación de mulleres empresarias de Galicia, pensamos que, sen dúbida, tiñamos que formar parte desta iniciativa, porque é moi importante contar cunha rede de apoio e fortalecer o papel da muller como emprendedora.